Durante os meses de xullo, agosto e setembro pasaron polos portos deportivos pontevedreses 3.543 embarcacións. No caso concreto da ría de Pontevedra, que agrupa os portos dos concellos de Poio, Sanxenxo, A Tosa e a propia Pontevedra, foron 1.822 os tránsitos, o que supuso un 20% máis que no 2017. Cando chegamos á propia ría de Pontevedra, os portos deportivos de Portonovo, Sanxenxo, Combarro e a propia cidade de Pontevedra, coa inclusión desde hai 2 anos do novo porto deportivo da illa da Toxa, supuxeron que se recibiran 1.822 embarcacións, que supón 310 barcos máis. É unha cifra interesante porque porcentualmente supón un 20% máis respecto ao mesmo período interanual. Aínda que no mes de xullo houve unha baixada das cifras debido ao tempo desfavorable, remontouse en setembro, que rexistrou unha subida do 50% con respecto ao setembro anterior. O presidente de Portos de Galicia lembrou que promover a chegada de barcos en tránsito ás instalacións de náutica de recreo galegas está dentro das liñas estratégicas da entidade. A chegada de embarcacións en tránsito forma parte desa liña de traballo estratégica que é a promoción das nosas instalacións da náutica de recreo, fundamentalmente nos países do arco atlántico de Europa, pero tamén en outras latitudes, e que ten plasmacións como as presencias que temos durante os 12 meses en salóns de referencia, como pode ser o Salón de Southampton, como pode ser La Rochelle, como pode ser París, como pode ser Düsseldorf, ou incluso a través de eso que se chaman misións inversas ou tamén actividades promocionais. Salientou que estes tránsitos serán beneficios non só nas propias instalacións, senón tamén na contorna. E en ese sentido podemos decir que as embarcacións en tránsito pernoctan en Galicia 1,5, a pernoctación é de 1,5, casi 2, e que cada pernocta supón un retorno económico para a contorna do porto deportivo de 200 euros. Para reforzar este retorno económico, Portos de Galicia traballa no fortalecemento da náutica de recreo dentro da súa planificación estratégica para a próxima década, facendo fincapé na fidelización dos navegantes e o relevo xeracional.